Iso é así. Bueno, mañá ás 10 da noite veremos esa gala dos Mestre Mateo na Televisión de Galicia. Nun ratillo volvemos a conectar aí con Fátima na búsqueda de máis protagonistas. E agora imos a falar despois desa nova, que a verdade é unha das novas da semana para a xente do campo. A noticia desa suba de prezo, por fin, para o leite. Unha reivindicación histórica do sector. Boas noticias para o campo. A chegada desta primavera parece indicar unha suba nos prezos de orixe do leite máis da carne. Nalgúnas explotacións, o prezo do leite roldará os 50 céntimos o litro e o quilo de carne xa alcanzou prezos superiores aos 7 euros. Os gandeiros levan tempo asfixiados por prezos que escasamente cubrían custos de produción. De cara aos vindeiros meses, todo parece indicar que poderán respirar un pouco máis folgados. En canto ao leite, estánse firmando nestes días os contratos que fixan os prezos para o que resta de 2025. Nalgúnas comarcas é motivo de celebración, xa que se conseguiron subas de entre 2 e 4 céntimos en relación co que se viña pagando polo leite ata o momento. Recordamos que o leite galego era o peor pagado de España e incluso de Europa. Roldaba de media os 47 céntimos o litro durante o ano pasado, mentres que no resto de España a cifra situábase nos 51. E a que se debe esta repunta? A demanda mundial de leite vai en aumento e os prezos dos produtos lácteos nos mercados tamén. Esta situación propiciou que as industrias lácteas estiveran dispostas a pagarlle máis aos nosos gandeiros. E se boa está sendo a evolución dos prezos do leite en orixe, mellor son os prezos da carne. Moitas ganderías están comercializando os seus tenreiros a máis de 7 euros o quilo. Falamos de prezos de récord para esta época do ano. E porque se paga tan ben a carne? Pola falta de reses para abastecer o mercado galego. Por un lado, a falta de relevo xeracional fai que haxa menos explotacións e por outro, cada vez hai máis demanda dos nosos tenreiros dende fora de Galicia. Por iso nunca antes houbera tan poucos animais nas poxas de gando. Xa ia sendo hora dun respiro para os nosos gandeiros. Esta suba dos prezos en orixe poderá reflectirse nun aumento na rendibilidade dos nosos produtores. Un alivio que agardemos perdure no tempo. 12:51 minutos do mediodía, pois imos a situarnos de novo aí nesa explotación gandeira na Baña, pois para testar sobre o terreo como recibiron aí os traballadores esta nova. Andrea. Pois aquí sigo nesta explotación gandeira de produtoras de leite en A Baña, onde estamos con Roy, que, bueno, vai nos contar un pouco esa alegría por esta suba de prezo, non? Pois sí, a verdade é que estamos moi contentos desde, xa non só na nosa ganadería, senón no grupo inteiro das Hallas. Estamos moi contentos porque, bueno, a verdade é que esperábamos unha suba xa antes de que agora, pero polo menos agora ve unha empresa de fora e estamos moi contentos de que pola subida do leite. Porque comentábamos antes que pasou de 0,42 céntimos a 0,49, pero que contades todavía cunha maior subida. Sí, na anterior empresa estábamos con 0,42 céntimos en precio base, máis despois a prima por explotación, que era un poquinho máis. E agora con esta nova empresa estamos, no noso caso, en 0,49, bueno, máis calidades. A verdade é que estamos contentos. Por que non esperabades esta subida? Porque xa estiverades con negociacións con outras empresas e parecía que non convencía esta suba. Susto, de feito, nestes meses, no mes de abril, sempre cae o precio do leite. Non sei por qué, pero sempre, non só neste ano, senón nos anteriores, sempre baixaba o leite. Canto supón esta suba, así, pois, por exemplo, ao mes? Parece mentira, pero é unha suba moi grande, no noso caso, cerca de uns 3.000 euros, que botas as contas e a final de ano sí que é unha renta, vamos. Claro, porque ao final isto é algo costoso de manter e ao final moitas veces como que teñades tamén un pouco esa desilusión de parecía de que estabades traballando simplemente por costos. A verdade é que estábamos un pouquiño cansados, sabes, porque os precios das outras cousas sube o pienso, sube os abonos, suben as semillas, suben todo. E o leite quedaba así un pouco estancado, subía pouquiño a pouquiño e despois volvía a baixar. E a verdade é que estábamos esperando unha subida como esta. Ou seja, imos dar un mensaxe de que estades contentos. Sí,
De momento estamos contentos, pero ainda podemos estalo aínda máis. Perfecto, pois moitísimas gracias, Roy. Eu voume quedar co teu permiso un pouquiño por aquí desfrutando destos animaliños e quedámonos sobre todo con esa mensaxe de esperanza, de ánimo e de contento dos gandeiros. Claro, a ver, están contentos os gandeiros, porque claro, partían dunha situación moi mala. Entón, claro, evidentemente chegan, como les din, e faise xustiza, non? Ao final. Todo Empeza a facerse, non? Solo se podía mellorar. Tal e onde estábamos, Efectivamente. solo había marxe para mellora. E é certo que os 50 céntimos por litro son un fito histórico que fai moito tempo que se ven reivindicando. Por que agora sí e noutro momento non? Pois porque agora é certo que a demanda de leite segue sendo a mesma, pero a produción está caendo moito. Entonces o mercado regulas así, oferta e demanda. Que é o Unha e mesmo outra. caso da tenreira que tamén se contaba Exacto. no vídeo da que falamos aquí algunha vez. Clavado, A fuga de clavado. tenreiros que ti bautizaches, non? Clavado. Entonces, os gandeiros teñen a capacidade para presionar as empresas e, ademais, non pasemos por alto, este rapaz, bueno, a súa gandeiría firmou un ano de contrato. Eso non suele ser o normal. Non é o normal, non. Porque ían máis de, incluso de 4 meses en 4 meses, atar un ano con esa subida é unha moi boa noticia. Home, sobre todo porque, claro, un entende o que supón uns céntimos, non? Sí. Non lo acaba de contar el, é dicir, pasar, non, deses 47 céntimos por litro a 51, para el o mes son 3.000 euros máis. 36.000, que decía Pepo, ¿no? O cabo do ano. Pero hai tres cousas importantes que se dixeron. Por un lado, é un rapaz novo, é importante ver unha gandería, un rapaz novo, é dicir, que hai aí para tempo, non? A segunda é que é unha empresa de fora, que iso habrá que explicarlo. Por que salientas iso? Porque pareceme, é dicir, que para chegar a ese acordo Os 0,50 teña que vir unha empresa de fora. Non entendo ben de que fora, de onde é de fora, pero ese o que Bueno, que dice se apunta que a demanda mundial vai en aumento, non? En fin, que igual hai moita empresa de fora que tamén venga polo noso leite, non? Ah, claro. Sí, e despois, a ver, eu penso que é moi importante. É un sector estratégico de Galicia, é un sector que vertebra o mundo rural, e un sector que hai que apoiar e que hai que facer o que faga falla para que as explotacións, para que o cambio xeneracional e as explotacións sean rendables. Sí, porque ademais, Gloria, algunha vez o falamos aquí, o argumento que dicíamos que douse xa obsoleto de que o leite aquí era tan barato porque era moi barato de producir, vendo os investimentos que están facendo os gandeiros en moitas explotacións, eso xa non se sostén. É que non se sostén desde ningún punto de vista. Pero vamos a ver, entonces, como teño o mellor leite, poido producir máis, entonces a miña ganancia vai para ti, non vai para min. Non repartimos como isto. Claro, que pasa con que veña un de fora? Ahora mismo que o mellor é a presión, a maneira de facer presión sobre os do país. Non sei de canto de fora será a empresa que citou este señor, non sei se é de Huesca ou se é de Ámsterdam, vale? Pero se veñen a ofrecer mellores precios, igual os de aquí empezamos a espabilar. Bueno, contratos anuais. ese é así. E con contratos anuais, que iso é fundamental. Que non exista un punto, o sea, que isto sexa un punto que non haxa retorno, que Sin retorno, sí. chegados os 50 céntimos, que non volvan Pero a que baixar. sea así o que apunta Gloria no caso do leite, tampouco me extrañaría, volvo dos tenreiros, Pepo, é dicir, que están vindo a polos nosos xatos dende Marruecos, dende Extremadura, dende moitos puntos do país, e por eso tamén está subindo o prezo. A globalización ten cousas boas e ten cousas malas. E unha delas é que calquera pode empezar a nutrir o seu mercado con produtos de aquí. Eso habrá competencia, e cando hai competencia aberta, Pabilas. é cando o mercado é máis xusto, evidentemente, non? Entón, que se conseguiu agora? Cumprir aquel dito tan galego de a vaquiña polo que vale. Tanto polo leite como pola carne. Pois sí. Absolutamente, absolutamente. Pois 12:58 minutos, imos a coñecer agora, xa o vían antes, bueno, ele é un pastor de toda a vida, chegou a ter 600 ovellas, agora ten 12, é curioso porque ten 12 fillos tamén, un está con el axudando, bueno, agora